E temos que saudar xa un novo mércores coa nova tempada a Raquel Crespo e Cristina Ramallo, porque nos van poñer, como viñan facendo a tempada pasada que estreábamos programa, punto en boca. A segunda tempada dun proxecto que naceu de Raquel Crespo, que conta con a colabora, ela di, como di ela, imprescindible de Cristina Ramallo. Unha pon o corazón, a outra pon o talento e tamén pois a racionalidade, como di Raquel, e as túas nos fan a nos pois a honra de facer o seu programa en Radio Culleredo. Punto en boca, que tal? Moi bo día, benvidas. Hola, buenos días, Hola. ¿qué tal? Qué alegría, qué bueno empezar, qué bueno, Sí, contentísimas. que ganiñas. A verdade que sí. A verdade que foi unha oportunidade super bonita esta da radio. Ainda antes no coche viña conducindo e pensaba, que me ia dicir a mí algún día que ia estar falando, sabes, así, tendo o programa como temos, e que siga adiante, que podía terse quedado todo nuns meses e pista. Eu teño que agradecervos, e especialmente a Raquel, da que saliu pois o proxecto. Raquel creou Punto en Boca, un proxecto que vostedes xa coñecen, que ten a súa vertiente, digamos, de estudio sociolóxico, tamén de estudio artístico, a súa vertente teatral, con unha obra da que falaremos agora desa xira que fixeches por 30 concellos de Galicia, que se di que os meteu entre peito e espalda durante estes 2 meses nos que os nenos e nenas tiñan vacacións, e Raquel meteuse pois 30 municipios sorteando o lume na zona de Ourense. Mira, eu xa non sei o que son. Ainda fai pouco falaba con alguén que me dicía, non botas de menos os veráns cando éramos nenos? Digo, non, xa non, ni me lembro. De feito, penso en ter vacacións tanto tempo. Eu digo, que aburrimento, en parte, non? Bueno, no, tanto como eso, no. Pero de que necesitas algo de actividade, sabes? A mí, me lembro a mí mesma con 15 anos no verán e era... que ben o paso agora, sabes? Pois que os pillar esos 15 anos sin nada que facer no verán. Qué lindo tamén. Bueno, e Cristina, que fixo? Cristina Bueno, de xira non se foi. No, de gira no. Hice muchísimas cosas, pero de otra índole. Y bueno, Sí, porque Cristina tampouco para. Tampoco paro. No paro. Esta sí que non para. Sí. Bueno, a xira ben, decías, Raquel? Sí. Xa remataches? Sí, rematamos. De feito, nos queda aí un concello pendente que temos que falar porque estábamos xusto coincidindo en tema de incendios. O sea, é imposible chegar ali, estaban xusto ao lado e non tiña ningún sentido. Aí é cando tes que pensar, pensaba moito na escena esta do Titanic, dos músicos cando o barco e tal, e ti pensas, hai momentos nos que iso era o momento que era, pero aquí non tiña ningún sentido. Claro, antes de nada Exacto. os veciños estaban axudando os veciños de diferentes vilas, de parroquias. Non estaban para teatros, non? Non tiña ningún. Vamos, eu creo que non, de feito, o día anterior tivemos tamén función en Rábade, era todo de cor laranxa. Por momentos eu me plantexaba, que fago aquí? Non, claro, realmente, claro. Porque a xente non quere sair da casa, non debería. Eu mesmo como asmática non debería de estar aí. Claro, está respirando, claro. Pero bueno, como dice, o director da Escola Superior, o antigo director da Escola Superior de Dramática, dixera unha cousa que a min encántame esta anécdota porque foi cos meus mellores amigos. Se me están a escoitar persoas máis divertidas no mundo non pode haber, que decidiron colgarse dun columpio dende das escaleras máis altas dali do edificio, facendo unha performance do teatro postdramático, e o director viu toda a imaxe e dixo, e chegou un correo instante a todos os alumnos dicindo, chavales e chavalas, máis importante que o teatro é a vida. Por favor, non? Que é certo, claro. Entón, bueno, pero mira, xa está, xa empezamos, que falo moitísimo, estamos a tope. Aquí na radio queríamos un pouco en Radio Culleredo hoxe pois facer esta primeira entrega da nova tempada, un pouco lembrando pois eso, saber que foi de vos e como encaramos sobre todo o Punto en Boca deste ano, que naceu, como decía, dun proxecto de Raquel no que buscaba pois empoderar quizás a xente que transmite os oficios, que os fai pervivir, e iso se está a conseguir, non? Sí, de feito, pasaron cousas moi curiosas nesta xira. Primeiro, a conexión do oficio co entorno, con esta parte que iniciábamos todo, que era o oficio como eixe familiar.
pasoume a min na casa, de feito virá aquí a falar connosco Susana, miña nai, porque ela foi a que me acompañou en toda a xira e de repente non só o oficio da costura, senón o oficio do teatro, que tamén é un oficio dos máis antigos, de feito, de repente une, non? Conviven e nos unen aínda máis a miña nai e a min. E pensas, é posible? Sí, porque estás no facer, nun facer constante. Claro. E incluso pasounos a algo que nunca pensei que sucedería, que é o cambio de roles. Eu estou moi acostumada a traballar con miña nai e que miña nai é a miña xefa, ou miña nai... E aquí, en cambio, de forma natural, cambiaronse os roles. Ela entendía que no facer non hai un ego, non debería de haber un ego, senón que hai unha vontade de avanzar, e para avanzar tes que aceptar cal é o teu sitio neste instante. Entón, bueno, non a curiosidade dos roles nos oficios e dos aquí e agora, que ¿no? Lo que importa es llevar adelante el proyecto, que no tiene tanto que ver los roles de quien lo lleva adelante, hay que llevarlo adelante, ¿no? A ver, porque non hai unha xerarquía, Cris, pero en este caso como o proxecto partido de Raquel, é dicir, a concepción, entón é lóxico que ela de xeito natural sexa un pouco a que marque o ritmo, sin que non quere decir que o mellor Susana tamén lle poda aportar e todo o equipo que te poda apoiar vai aportando o seu, pero claro, se o proxecto saúde de ti parece natural que ti marques un pouquiño, neste caso sexas ti a que vaya un pouco marcando o camiño, non? O que pasa, iso é algo que vas atopando, que eu creo que é o bonito de cando traballas, cando te inicias nun oficio, o aprendes, o melloras e avanzas de forma natural nel, acabas atopando o teu lugar e tamén daste de conta de que ti non podes facer todo soa. Non podes, non ten sentido. E tamén daste de conta dos diferentes roles e lugares que nacen ao teu redor. En ese caso, eu non podería ter feito nada disto sen miña nai. Claro. Ou sen alguén que puxera esa música, ou sen alguén que me axudara a coller de todo, sabes? Entón atopas un pouco tamén o teu papel, ¿no? Como la conciencia de los límites, es decir, yo puedo hasta aquí, pero necesito sí o sí de los demás, ¿no? Sí. Hablábamos hace un rato del Eternauta, ¿no? Y la filosofía del Eternauta es nadie se salva solo, ¿no? Y me vino esto que dices tú, ¿no? Es valorar a toda esa gente que también colabora en ese proyecto que inicialmente sí es cierto que fue tuyo, pero sin los demás tampoco uno no puede solo, ¿no? E ademais neste proxecto que falamos constantemente, que non quero sonar a Pinterest, pero entramado de fíos, é que é literalmente iso. E de feito, así, non sei se foi rebeldía ou simplemente xustiza propia ou que sexa, pero nos primeiros bolos pasaba un pouco de vergoña o saudar ao final. Me estades aplaudindo, pero realmente eu non fago isto para aí. Tampouco quero ser... Non fago isto para que me aplaudades, fago isto polo oficio, polo amor a eu que sei. E, bueno, pois mira, xa que teño que aceptar que me van a aplaudir, porque van facelo, aínda que sexa por compromiso, por si lles gusta ou non, empecé a dicir que non me gusta falar, bueno, me gusta falar moito, pero non me gusta falar... que va? Pero non me gusta tanto falar ao final, de feito son das que, bueno, acabamos e marchamos, pero comecei a dicir que a dar as grazas, e daba as grazas ao Concello, ás diferentes entidades, e por último, que para min era o máis importante, dar as grazas ao público, porque as persoas esquecen que o público é un rol máis dentro do oficio, igual que o cliente, igual que a persoa que vai mercar un vestido, probar un vestido. Esa persoa que comparte o oficio dende o externo, dende o inte da radio, dende o espectador, forma parte do oficio. E sen el non vivimos. E que ás veces é imprescindible, decir, se non hai ointe, se non hai persoa que merque tal, se non hai persoa que te vai a ver a ti o teatro, de que sirve? Non hai teatro. Entón, claro, coñezo un chico que me dixera unha vez, iso é como darlle as grazas ao público porque como sin eles non puideses. Non é tanto, que tamén, é que sin público non podes facer teatro, pero non podes vivir do teatro. Pero o interesante é educar a estas persoas nun sentido de, estamos a compartir un momento, sabes? E como a podes compartir moitos máis, só tedes que vir máis veces, só tedes que ir máis veces ao teatro, ver máis series, máis películas, escoitar música, mercar discos.
a cultura é unha relación totalmente sí, hay todo el tiempo feedback, bidireccional, ¿no? sí. Exactamente, y no solo eso, sino que en el momento que uno construye el proyecto que construye artístico, siempre hay un reconocimiento del otro. Estás esperando que el otro le pase algo, ¿no? Hay un esperar que el otro le pase algo, y normal decir gracias por estar ahí porque esperás por reconocerme y los reconozco en tanto vinieron a verme, ¿no? No sé, es como esto que dices, ¿no? Hay un ida y vuelta, ¿no? Interesarse por o mensaxe que eu mando, que eu transmito. Decir, eu pregunto moito a Cristina a primeira vez que co seu pseudónimo como Andrea Machín, que veu aquí á radio con un dos seus poemarios, e eu preguntaba, un escribe para fora, para comunicar, ou porque ten a necesidade de escribir, ou as dúas cousas. E un pouco tamén fai unha obra de teatro ou fai algo porque primeiro ten a necesidade como artista, e tamén porque necesita o mellor non imprescindiblemente, pero sí que quizáis o fin último é ese, que alguén tamén o poda transmitir e o poda valorar. Sí. Non sei se estáis de acordo. Sí, sobre todo, eu creo que, por exemplo, cousas como teatro parten da base, que hai xente que pode estar en contra, pero parten da base do entretenimento. O sea, quero dicir, eu non preciso de crear algo para que a xente cambie a súa perspectiva, non, simplemente darlle ao público outra lectura, outra linguaxe, de algo que tal vez xa saben ou non, pero esa parte de entretener, de dicir, ti tes isto, en vez de estar hoxe en día conectado á pantalla durante 1 hora e pico, pois estás conectado ao teatro, sabes, durante 1 hora e pico, e tal vez marchas da casa e queres saber máis. Como cando me pasan, eu cando vou ao cine podo estar despois, bueno, estou pegado a unha pantalla, pero porque podo pasar 3 horas pegado a unha pantalla buscando información sobre esa película, da obsesión que me crea o cine. Entón, ou unha obra de teatro que me obsesiona o tema, pois eu que sei, hoxe estiven escoitando un podcast todo sobre a Revolución Cubana e que si Fulgencio, sabes, e todo porque vi unha película que trataba de crear interese. Eso es. O simplemente estaba pensando en un clown, ¿no? Que está en la calle y te da una flor. Y tener tu atención un microsegundo, ¿sabes? Es esa cosa de distraer tu atención, que ibas al banco en ese momento a pagar la cuenta y te da una flor y ya te cambió esa concepción de la mirada un segundo. Y es ese lo que pretendía, nada más ese hecho artístico, ¿no? De feito, mira, vou así conecto con estas, eu quería contar hoxe 3 historias, 3 anécdotas que me pasaron. Bueno, teño 4, pero unha é moi corta. O sea, unha, bueno, terás centos. Teño centos dela. Teño caderno de bitácora, pero cantos concellos eran 30, ¿no? 30 en total. Wow, bueno. Foron 30. Sí. Foron moitos, Moitos. E ademais o bonito foi que na maioría, excepto en 3, que metéronme con campamentos, que claro, non é unha obra de nenos, entón foi un pouco máis Bueno, sobre eso tamén poderíamos falar sobre a percepción que deben ter os programadores a hora de saber o que contratan. Eso, sí, eu creo que, bueno, foi outro mundo. Eso, bueno, non vamos a entrar sí, ¿no? Outra lectura tamén. Pero foron casi todo foi público adulto ou familiar, nenos acompañados por pais e nais, e tivemos moitísimas anécdotas, pero das máis bonitas que ao final é co negativo quedo para aprender. ¿No? Pero non te queda aí, digamos, de poso o bonito, e te queda e te axuda a crecer. A ver, e ademais eu creo que teño unha visión, bueno, Cris en este sentido me coñece máis como profesora, son bastante de jajá, é dicir, a min pásame algo malo e normalmente o conto como porque penso que é mellor darlle a volta a tortilla, nese sentido, vas vivir máis feliz. E pasaron cousas, bueno, extrañas e así, caderno de bitácora, pero pasaron moitas bonitas. Aparte de como 4 ou 5 concellos que rematar, bueno, señoras e señores, antes de acabar a peza, guapa, que me gritaban guapa no momento final, que vos xa sabedes do xersei, bueno, hai un momento que me gritaban de todo, guapa, que bonita, guapa, e eu dicía, bueno, señor, claro que me daba risa, pero bueno, eso era moi bonito, pero reconectando co que falábamos agora da aprendizaxe do que queda, tiven bastantes momentos que vou exemplificar só nun, pero ocorreume moitísimas veces, unha señora que se me achegou ao final de todo e díxome, mira nena, dígoche unha cousa, non hai cousa que máis asco me dé na vida que as arañas. Conseguiches que non mata arañas durante 2 días. Mais non creo que me dure, pero 2 días que non vou matar a unha araña seguro. E claro, empecé a rir tal, e dix,
parece unha parvada, pero é que é bonito, tío. Porque esta persoa vai marchar a casa, vai ver unha araña, o instinto, como me pasou a mí, e como me pasa a min agora, o instinto é matala. Tal vez, ainda que seguramente acabe matando, pero hai un algo en ti que dis, cando vin esta peza... Porque te fai pensar. Claro. Eso foi un momento moi bonito. A verdade, deu-me risa ademais, porque creo que o día anterior que estaba eu con febre así e tal, matei unha araña sin querer na cama porque algo me molestou, aplastei, encendín a luz e dixen, bueno, cosas que pasan, pero foi moi bonito, e iso é guai. A ver se era a araña da obra. Ai, cala. Non, bueno, era máis grande. Teño tantas amigas que poden ser de atopas arañas aquí, bueno, de todo. E despois tiven outras 2 anécdotas que tamén, o feito de reconectar, non? De como o teatro pode conectar, como, que de feito isto falaba contigo ano pasado, e que espero que volvamos a tocar este tema, a importancia das cousas nun sentido familiar, histórico, non? Como un xersei dun avó pode ser algo máis que un simple xersei, polo simbolismo, polo significado, polo que foi e agora é. Pasoume 2 veces de señoras que tiñan Alzheimer, unha delas de feito que vive en Nueva York e que pasa o verán aquí en Celanova, e que empecé a peza e xa dende o inicio a señora, eran 140 persoas máis ou menos, e xa dende o inicio a señora, cada frase que eu dicía, que destas míticas frases do oficio, costureiras en dedal, cose pouco, e de repente ti vías unha señora duns 90 e pico anos que costureira, mal, unha emoción a hora de dicir, non había frase que non participara, e todo o rato aplaudía cando non había que aplaudir, que se supón, porque te aplaude cando queras, realmente. Claro. Eu notaba moi participativa, super feliz, tal, e ao rematar chegouse ca Nora, e a Nora me dicía, mira, ten Alzheimer, pero ela era costureira, casi non fala, non calou en toda a peza, porque reconectou e lembrouse de que era costureira. Que bueno, e entón ela, un regalo para ti, que colleu bonito. unha man e díxome, nena, atopaches o dedal, claro, eu ia co dedal da peza na man, e eu, sí, mira, teño aquí, non o perdas, que é difícil atopalo, non o perdas, e claro, ti pensas, buah, como conectou con ela, con unha persoa que neste caso pues, perdeu parte do seu pasado e lograches sensibilizada, ¿no? Devolvérselo un rato, qué bonito. E dis, buah, foi increíble ese momento, sabes? Porque a mesa Nora te está dicindo que casi non fala e de repente non calaba pola emoción simplemente de reconectar co que seguramente foi toda a súa vida, sabes? Como oficio. Si alguien alguna vez te pregunta por qué actúas, le cuentas esto. Ay, es que me emociono de pensarlo ahora. Yo también ahora. me emociono un montón, me parece preciosa el cuento. Sí, ademais, sabes, en eses casos é cando o negativo queda a un lado, sabes, que dis, mira, que máis me dá que esta concelleira fixera isto ou que este neno gritara cando. Falábamos antes de conectar coa xente, neste caso un caso pues moi bo para exemplificar esa vontade do artista que conecta do xeito que sexa, pero con a outra parte, non? Derribas esa parede da que se fala tanto entre o artista e o público, non? E aí non hai. Outro tema, outra anécdota, perdón, xa remato cas anécdotas, pero esta foi unha parvada, pero a mí encantoume. Foi un bolo moi bonito dos últimos, tamén nunha praza, o Matadoiro era, a praza do Matadoiro en Allariz. Super bonito. Vimos toda a posta de sol, vimos como caía o sol, de repente fixose de noite, os focos, todo estaba conectado, había nenos e nenas pasando pipa, de feito tive unha nena que nos ultrozado. A cinta métrica, recoge tu cinta métrica, recoge. E eu dicía, la niña, a ver, calla. E un momento que dixen, pero por que vai calar? Se me está axudando, está tan metida que non pode evitar tentar axudar. Entón dinlle, fun aí, tes razón, collín a cinta e la niña, por fin, sabes, quedou tranquila e era pola vontade de tal. E no último momento, cando saio a saudar e demais, baixo cabeza, dou as grazas ao público, como fago sempre, e no momento no que dou as grazas aos concellos, tal, o público, unha señora pequerrecha de todo, tamén, tiña 95 anos, saíno porque díxomo despois, levántase, digo, e grazas ao público, se levanta pequerrecha e di, grazas e viva as costureiras, qué bonito, ole, e ti dis,
que é verdade, nunca din as grazas ás costureiras. A ver, todo isto vai sobre iso, pero nunca dou... pero foi unha alegría, sabes? Desto que como que se lle enchou a alma, sabes? De dicilo. Que pasou? Que no momento no que dixo ela, viva as costureiras, outras 4, ¡viva! Que se levantaron porque tamén eran costureiras todas. Qué bonito. E despois achegábase e dicía, foi boísimo, nena, eu levo cosendo toda a vida, cosín ata os 94 anos. E digo, cantos tes? 95. E digo, ata o ano pasado. E di, bueno, máis ou menos. Claro, eu que sei, reconectas coa xente, sabes? Eso es lo bonito. Raquel, cal é o estado agora de Punto en Boca? Pois do proxecto. A moverse. Sí que é verdade que tomamos un par de días de descanso, basicamente porque as defensas baixaron, chegou a febre e a realidade... Como era o anuncio este da Coca-Cola? De a realidade sobre mí, a oscuridade se cierne sobre mí... Bueno, da igual, pero basicamente Quería ser un toque dramático. que quedei nunha cova metida con febre, pero agora estamos co segundo proxecto, da segunda peza que engloba todo este proxecto, que tamén é Punto en Boca. Estamos pensando en cambiarlle o nome, xa veremos esa parte, que estrenamos en novembro, pero creación. Que de feito, mira, conectando un pouco que dicías ao inicio, por que facemos as cousas? Porque queremos enviar unha mensaxe, porque hai unha vontade creativa. Este segundo espectáculo creo que sí que é máis porque me apetece, sabes? Porque eran as ideas que tiñan un inicio e que non quero abandonar. Porque si vou na cagar, pois cagoa, dame igual, sabes? En plan, quero probar. Ao final tamén estou nun proceso. Ti cando fas unha prenda por primeira vez... Proceso creativo, nunca mellor dito. Claro, hay que privilegiar la posibilidad de equivocarse, el error es lo que enseña, finalmente. Sí. Nos han dicho que no, pero sí, hay que equivocarse. É dicir, que está o proxecto un pouco medrando por onde ti crees que debe medrar. Eu creo que sí. E ademais agora tamén me gustaría pensar que este que fixemos de rúa tamén vai ter unha versión de auditorio de sala. Sí, de auditorio de sala, con máis traballo de luz e demais, ou seja, que sexa máis adaptable para tamén o inverno, porque aquí en Galicia chove. Home, o bonito que foi a estrea aquí en Culleredo, na que tivemos a sorte de estar no xardín botánico entre árbores, coa luz da ría, moi bonito. Precioso. Claro, en inverno é máis difícil. Como que non, que non paga pena sufrir, máis importante que o teatro é a vida. Exactamente, que no se enferme la actriz. Tampouco te va a arrastrar un tsunami, non? Que no se nos enferme Raquel. No, pero bueno, estamos aí buscando como movelo nese sentido e para diante. E vamos, eu creo que cando coses, non sei, cosendo e descosendo a nena vai aprendendo. E isto é igual, non? Estamos tecendo teatro e se sae ben, perfecto. Se non sae ben, xa virá outra cousa que saia mellor. Sabes que che digo? Viva as costureiras! Sí, ay, sí, viva. Joder, non calei, E viva Cristina Ramallo, viva Raquel Crespo, viva Punto en Boca. Grazas a vos, grazas a verdade. Unha tempada máis que vai ser moi bonita, seguro, por confiar e bueno, pues estender o vosso talento aquí en Radio Culleredo, contar connosco, para nós é unha honra, un placer, nos espera unha tempada bonita, Sí, qué bueno. Eu creo que sí. Qué lindo. Qué guai. Todos os mércores aquí en Radio Culleredo na nosa terraza. Grazas ata a semana que ven. Gracias. Grazas.